Lois, Antón, Carola. A crise está levando a unha situación de pobreza a moitas familias en Galicia. Persoas con nomes e apelidos como Oteo. Antón, Cáritas e Nova Caixa Galicia únense para apoiar o programa de axuda a persoas afectadas pola crise. Xoan, agora estas persoas tamén necesitan do teu apoio. Uxía, Xaquín, colabora e fai a túa contribución en calquera oficina de Nova Caixa Galicia. Xosé,